é traballar na poda de altura, sobre todo en días como estes que nos marca a borrasca? Bueno, pois con sentidiño común. Buscamos un pouco unha solución para estes días moi locos, moi tolos que temos, non? Falas de días tolos, estades a ter moitos avisos? Sí, temos, fai un nada, quitamos unha árbore que había caído en riba dun tellado. As árbores caen porque teñen pouco mantenimento ningún. A la vez que está cambiando o tempo, nós temos tamén que cambiar a nosa maneira de pensar. Podedes pensar que un árbol ben cuidado e un árbol ben podado é unha garantía de seguridade en calquer casa, plaza ou carretera, non? Javier, é moi perigoso o vosso traballo? Sí, é moi peligroso. Que medidas tomades logos para evitar riscos, máis que nada? Pois usamos corda, teñen certa elongación, pois se tes unha caída, pois que faga un pouco de efecto chicle. Temos sistemas, digamos, de suxección que nos permiten realizar paradas estacionarias a la hora de ir cortando, subindo, baixando. Teñen tamén a peculiaridade este tipo de arneses, que son arneses profesionais, que en caso de que houbera un accidente, pues, digamos, o tempo, digamos, de resposta para salvar, digamos, a persoa que pode estar inconsciente nas árbores, pues sea maior, ¿no? Cando chove, as cordas hinchan e o traballo volvese un poquinho máis lento, porque se traba todo un pouco máis, con lo cual parece que é máis seguro. Nos chamáronos porque hai unhas polas que veñen acá a carón da carretera. Teñe medo o cliente, que é normal, que podan desmembrarse, caer na carretera e ocasionar un dano. A xente valora o risco que corredes? A veces non, a veces pasa unha casa e daslle un precio e dice, é carísimo. Es a modo broma, eu digolle a veces, pois mire, facemos unha cousa, eu cobrolle o alquiler 10 euros. Dolle todo o equipo aí, as máquinas e tal, eso sí, con unha cerveza na man e unha silla, quero ver como fai vostede. Entón o tipo di, no, claro, es que subir aí arriba 30 metros non sube calquera. Deberían de acudir a un profesional para que de unha maneira citada, pedir un orzamento, de unha maneira citada, poder despesar aquelas dúbidas que podas ter en tu árbore, que pensas que está moi ben, que é maravilloso e que vai estar aí, e ven o primer vento de outubro e to chimpa.